Buenos días a todos. Perdón. Digo que bos días a todos. Empezamos a rolda de prensa do Consello da Xunta. Como ven sendo habitual, antes de explicar o contido de alcance do Consello da Xunta, quixéramos dar os datos da situación da evolución do COVID en Galicia a día de hoxe. Seguimos con 4 persoas hospitalizadas, ningunha delas en UCI. Son 313 as persoas que están sendo atendidas nos seus domicilios. Non hai ningún caso positivo en ningunha residencia de Galicia. Levamos feito xa outro testeo aproximadamente a 10.000 persoas maiores nas residencias de terceira idade e todos negativos. Estamos, por tanto, con boas noticias desde o punto de vista da población máis vulnerable. Nos quedan uns días máis para finalizar os 25.000 test, pero xa casi no 40% o resultado é que ningún positivo e, por tanto, estamos contentos e esperanzados por este dato excelente desde o punto de vista sanitario na población máis vulnerable. Como saben, afortunadamente non se teñen registrado ningún falecemento nas 3 últimas semanas. A evolución da pandemia sigue, por tanto, a ser boa, aínda que, como saben, na última semana se teñen producido 2 brotes, un no Barbanza, que entendemos neste momento que está controlado, e outro na Mariña, no que se segue a traballar e onde se toman medidas para controlar o brote. A posibilidade de que haxa máis brotes, por tanto, é real. En España, de acordo co Ministerio de Sanidade, os datos que nos deu onte no Consello Interterritorial, hai 56 brotes que están activos, localizados. Por tanto, non debemos de baixar a guarda. Estamos a reforzar os sistemas de detención e de control. Onte mesmo levamos a cabo 3.000 PCRs en Galicia. Estamos, en consecuencia, insistindo, testando, facendo averiguación coa maior intensidade posible, porque entendemos que esa é a mellor arma e a única ferramenta que temos disponible. Quixera insistir nunha mensaxe de prudencia. Tanto os cidadáns, todos os cidadáns, saben que nas últimas horas volvemos a dar pasos cara adiante no proceso de apertura que iniciamos hai varias semanas. Dende onte, o ocio nocturno, as discotecas, están permitidas na comunidade autónoma. Por tanto, quixera trasladar, xunto co feito de que dende onte todas as fronteiras, especialmente Portugal, están abertas e, polo tanto, dende onte o ocio nocturno e o turismo está plenamente operativo na comunidade autónoma de Galicia. Iniciamos o mes de xullo e a presencia turística irá aumentando paulatinamente. Son consciente de que de seguir preservando a mascarilla, a máscara e o distanciamento social, o reto será máis fácil, pero está claro que son perfectamente consciente de que todos desexamos estar máis preto dos demais despois de 3 meses moi complexos. Son consciente de que pode cuntir a sensación de que estamos mellor que hai uns meses, e é certo, pero iso non significa que nos podamos relaxar, ao contrario, estamos mellor que nunca como consecuencia de que non nos relaxamos nunca. E son consciente de que queremos disfrutar porque todos sufrimos moito. Pero coido, por favor, que sigamos sendo cuidadosos e responsables. Senón, non poderemos disfrutar. E quixera referirme, como fixen o 13 de marzo, especialmente aos mozos. Permítame que faga esta referencia en castelán, toda vez que estamos recibiendo a gente de outros lugares fuera de Galicia, a las personas jóvenes que nos van a visitar, y quisiera hacer una referencia a ellos. El 13 de marzo recordarán que nos dirigimos a los jóvenes que por su edad y por su salud, aunque puedan contraer la enfermedad, tienen menos riesgo, tanto para contraer y sobre todo para conllevarla.
Por tanto, los jóvenes son vectores de transmisión, evidente, y aquel 13 de marzo les pedimos que demostrasen con su prudencia la gratitud hacia los mayores, hacia sus padres, hacia sus abuelos y también, por supuesto, hacia cualquier persona mayor que viva en su entorno. Y debemos reconocer que su comportamiento fue un comportamiento excepcional y su responsabilidad obtuvo una calificación de sobresaliente. Y en el día de hoy creemos que es absolutamente necesario volver a hacer este llamamiento. Y es que el ocio nocturno lo hemos retomado, y lo hemos retomado porque estamos convencidos de que los jóvenes gallegos es gente absolutamente responsable. Y también queremos hacer una invitación a todos los jóvenes que nos visitan a partir de ayer y con más intensidad en la segunda quincena de julio, también en agosto y en septiembre, y decirles que tenemos un teléfono para todos los que nos visitan, el 881 00 2021. Está a su disposición. En el día de hoy y en las semanas y meses que van a venir, sigue siendo absolutamente necesaria esta responsabilidad. Si cabe, todavía más, ahora que volverán a salir con más intensidad, a compartir como se merecen, sin duda, y a disfrutar, pero le pedimos encarecidamente que lo hagan con la máxima prudencia y con el máximo cuidado, cuidando de ellos mismos y, sobre todo, cuidando de los mayores. Y yo espero y deseo que entiendan este mensaje de responsabilidad. Los servicios sanitarios están preocupados, lógicamente, por el número de personas que van a salir con carácter general ya buena parte de la semana, muy especialmente durante los fines de semana, y también de forma localizada en las zonas de costa, donde el número de personas que nos visitan de otras comunidades y de otros países se va a incrementar. Probablemente no con las cifras del año anterior, con los 2 millones de turistas, pero sí probablemente en los entornos de la mitad. Y 1 millón de personas entrando en Galicia es, sin ninguna duda, una buena noticia, pero también una noticia que conlleva riesgos sanitarios, como conlleva en cualquier otro lugar de costa de España o en cualquier otro lugar de vacaciones de la Unión Europea o del espacio Schengen. Si les parece, centrámonos nos asuntos no Consello da Xunta. Hoxe tomamos 3 decisións relevantes desde o punto de vista económico. A primeira delas, creamos un fondo de enerxía para autónomos e PEMES dotados con 17,5 millóns de euros, que supón unha movilización de máis de 41 millóns de euros e un aforro para os autónomos e as PEMES galegas superior a 9 millóns de euros. Se trata de financiar a disminución do gasto en infraestructuras a PEMES e autónomos para axudalos na reactivación económica que necesitamos. En segundo lugar, aprobamos o plan para a industria electrointensiva, o que lle vimos de dar o visto de prace. Falamos de medidas para defender a actividade de máis de 5.000 persoas que traballan no sector das empresas electrointensivas e hiperelectrointensivas en Galicia. A partir de xa, calquer decisión que afecte a estas compañías se considerará un sector estratégico da comunidade autónoma e así se tratará de acordo con todos os mecanismos administrativos e de tramitación dos departamentos da Xunta. E terán tratamento prioritario na Axenda 4.0. E, por último, activamos outro programa de financiamento para achegar máis liquidez a PEMES e autónomos. 60 millóns de euros máis, ademais dos 250 que sacamos ao principio da pandemia, 60 millóns de euros máis, o que totalizan 310 millóns de euros dedicados a autónomos e PEMES, o que van a permitir estos 60 que poñemos hoxe adicionais unha movilización de 180 millóns de euros. Se trata de facilitar a liquidez e facilitar tamén aos investimentos que necesiten para reactivar os seus volúmenes de facturación durante esta crise económica na que estamos. Outros asuntos, 3 relativos a infraestructuras. Autorizamos as expropiacións para executar obras de mellora de seguridade na estrada
PO 551, o seu paso por Domallo, concello de Moaña, 570.000 euros, é un punto de concentración de accidentes, concretamente os entornos do Centro de Saúde de Meira. Vamos a facer unha serie de axustes nesta estrada para facilitar paso de peatóns e tamén para sinalizar de forma xeitada mediante unha rotonda de distribución de tráfico. Casi 600.000 euros no Concello de Moaña. En segundo lugar, acordamos co Concello de Abegondo obras de mellora e saneamento das parroquias de Horto e Crendes por un importe de 910.000 euros. Viven nesas parroquias 150.000 personas, 1.500 personas, perdón por estos tres confusións consecutivas, 1.500 personas nestas parroquias do Concello de Abegondo. A Xunta financia 83% deste casi 1 millón de euros e o resto o propio Concello. Acordamos coa Fundación de Enxeñería Civil de Galicia incrementar a cobertura para a precisión na predicción de inundacións na demarcación competencia da Comunidade Autónoma que é Galicia Costa. Facémolo para os próximos 18 meses. Vamos a activar un novo sistema de alerta Merlín en 21 concas da demarcación hidrográfica e en 10 novas áreas con risco potencial significativo de inundacións alto. Materia de rexeneración urbana. Nominamos como área de resurbe o Concello Ourensán de Ribadavia. Son tres neste momento, o Concello da Coruña, o Concello de Mondoñedo e o Concello de Ribadavia. É unha nova figura xurídica que ten amparo na Lei de Rehabilitación do ano 2019 e declaramos este fermosísimo pobo Ourensán e nos vamos a focalizar nun área onde están 459 edificios que abranguen 709 vivendas, dos cuales 263 edificios se atopan en estado deficiente, malo ou ruinoso. Vamos a actuar aí. A Xunta de Galicia pon a disposición os 200.000 euros, os primeiros 200.000 euros para comprar edificios que estén en estado malo ou ruinoso e aí empezar a área resurbe no Concello. O Concello ten a obriga de redactar un plan de dinamización para esta área que será financiado pola Comunidade Autónoma e poñemos en marcha no mesmo xeito que puxemos no casco histórico de Vigo fai xa moito tempo ou noutros cascos históricos poñemos en marcha xa tamén a Cidade Bella da Coruña. Proseguimos na rehabilitación do casco histórico de Mondoñedo e iniciamos a rehabilitación no casco histórico de Ribadavia. O segundo acordo en materia urbanística cultural, financiamos con 400.000 euros un auditorio no Concello de Ribeira. Este novo auditorio neste Concello vai a servir, ten como utilidade toda a comarca do Barbanza. Neste Concello, como saben, viven 28.000 personas. Vamos a facer un edificio cunha sala principal, cun aforo máximo de 512 personas. Tendrá unha sala de usos múltiples, unha sala de teatro, actividades de dramaturxia, concertos, recitais, conferencias, tamén unha sala adicional independente, unha sala de ensaios, e se vai a someter a concurso de ideas o proxecto constructivo e se pretende, por tanto, completar, ademais de facer ese auditorio no centro de Ribeira, completar a actuación co tratamento dunha área verde contigua para dar maior prestancia e maior accesibilidade ao propio infraestructura cultural. Vamos a crear un espazo de núcleo urbano destinado a lecer, que este Concello viña reivindicando desde fai tempo. Son fondos autonómicos en unha parte e fondos europeos que consigue o Concello de Ribeira e que pon a disposición do proxecto. Tamén no ámbito cultural tomamos a decisión de rehabilitar a Casa do Pobo e destinala a Casa da Música no Concello de Salvaterra de Miño. A Xunta investirá 300.000 euros para rehabilitar un inmoble de 1925 que foi a sede da Sociedade Unión Progresista do Distrito de Bos Aires. Nos anos despois albergou a Casa do Pobo, é unha planta baixa e superior que conta cunha superficie total de 265 metros cuadrados que vamos a destinar íntegramente a conservatorio, Casa da Música. Unha bella reivindicación deste Concello, van a permitir a construción de aulas para impartir formación teórica e práctica de música neste Concello transfronterizo de Salvaterra do Miño.
Dous acordos medioambientais no eido do mar. Axudas para a conservación e restauración da biodiversidade de ecosistemas mariños no marco de actividades marisqueiras sustentables. Trátase de promover 17 proxectos colectivos para recuperar hábitats mariños e costeiros en favor de 13 unidades, a maioría delas confraría de pescadores. Un dos proxectos consiste na repoboación de bancos marisqueiros con máis de 18,3 millóns de unidades de semente de especie autóctona para 7 confrarías e rehabilitar unha superficie de 121.000 metros cuadrados para o marisqueo. Tamén vamos a facer accións de remoción de sustrato nunha superficie de máis de 250.000 metros cuadrados e a dragaxe e aporte de áridos para promover a reproducción de organismos mariños noutra superficie de 125.000 metros cuadrados. E, por último, na zona da Torre de Hércules na Coruña, vamos a sembrar 8.000 unidades de xuvenís de ourizo de mar procedentes do criadeiro en 12.000 metros cuadrados dos bancos da península da Costa da Torre. Isto é a primeira decisión no ámbito medioambiental no mar. Están todas as cofradías a súa disposición. Cabo de Cruz, Moaña, Carril, Grove, Arcade, Redondela, Vigo e a Asociación Marisquera de Frote da Ría de Vigo. E no que se refire ás áreas de drenaxe, están as cofrarías de Pobro do Caramiñal, Cabo de Cruz, Moaña, Vilaboa, Carril, o Grove, Arcade, Redondela, Rianxo, Vigo e a Asociación de Marisqueo a Flota Ría de Vigo. Segunda decisión, recollida de lixo mariño. Subvencionamos 6 proxectos colectivos para a recollida de residuos no mar. Se trata dunha recollida activa de lixo mariño por parte de 200 profesionais de marisqueo a pé e 5 en embarcacións. A recollida activa de lixo se realizará no marco de 3 proxectos nas confrarías de pescadores de Noia, Cedeira e Vigo, este é un deles, e outro proxecto que o conforman outras cofrarías como a de Arcade, a acción local que abarca as cofrarías de Lira, O Pindo, Muros, Noia e Portosón, e o terceiro, a cofraría de Vilanova. Pois activamos estes 200 profesionais de marisqueo a pé e 5 embarcacións a recoller lixo mariño durante determinadas xornadas e cumprir así o compromiso medioambiental que temos, por suposto, con maior interés como actividade marisqueira, actividade pesqueira que é Galicia a primeira rexión europea. No ámbito do deporte, autorizamos a tramitación do contrato de seguro para cubrir os riscos derivados da práctica deportiva para mozos de 6 a 16 anos na modalidade escolar e federada do programa Xogade. O importe total da contratación da póliza son 4 millóns de euros para 2 anos, 24 meses. Por tanto, vamos a cubrir os 130.000 rapaces que participan cada ano no programa deportivo que impulsamos para facer deporte fora do horario escolar, e este programa Xogade leva a actividade deportiva a todos os concellos e lle brinda aos escolares a posibilidade de competir con clubs e colexios de toda a comunidade autónoma. Se trata de tecer unha malla de seguridade para dar un seguro específico a todos os rapaces e rapazas que queren practicar deporte dentro do programa da Secretaría Xeral para o Deporte Xogade. Aprobamos o decreto que regula o procedimento para utilizar celebracións de espectáculos públicos e actividades recreativas que se leven a cabo en máis de un termo municipal. Estamos falando normalmente de maratóns, de carreiras. Cando non hai unha ordenanza explícita nos concellos afectados, pois nós sacamos este decreto para que haxa cobertura legal, para que se poda facer ese tipo de actividades, pero que se regulamenten desde o punto de vista de seguridade. Será necesario solicitar con unha antelación mínima de 30 días a celebración deste evento, con datos como datos das persoas organizadoras, municipios polos que discorre, horario de inicio e finalización, idade de admisión para facer este tipo de eventos, así como descripción do espectáculo e actividade a realizar. Se exixe, de acordo con este decreto, unha declaración responsable de cumprimento das medidas de todos os dispositivos en lugares perigosos, un plan de autoprotección, un informe sobre a afectación da seguridade viaria, relación de personal de vigilancia e ter en vigor unha póliza de seguro de responsabilidade civil. Tamén se exixe unha póliza de accidentes que cubra o seguro obrigatorio deportivo e unha declaración responsable dos servizos sanitarios.
En relación cos servizos sanitarios, será obrigatorio unha ambulancia e un médico para a asistencia das persoas participantes. E no caso de que as persoas participantes sexan superiores a 750, serán 2 médicos e 2 ambulancias. E así sucesivamente no caso de que superen os 1000 asistentes. Quedan excluídos de pedir estas autorizacións as excursións e actividades organizadas por centros educativos, as peregrinacións das asociacións sociais e culturais, as actividades deportivas, turísticas ou culturais de entidades e colectivos con menos de 50 participantes e dirixidas en exclusiva aos seus membros. Seguimos no ámbito, neste caso, educativo. Conveniamos coa ONCE prestar atención especializada a 349 alumnos con discapacidade visual en centros educativos de toda Galicia. Financiamos 6 profesores que poñemos a disposición da ONCE para que acudan ás aulas onde hai alumnos con discapacidade visual e a ONCE se encargue da axuda directa a estes alumnos, así como para favorecer material, recursos tecnolóxicos e transcripción e grabación en braille dos libros de texto e dos materiais curriculares. Favorecemos, a inclusión de estes 349 alumnos coa axuda e compromiso da Organización Nacional de Cegos, que ven traballando con satisfacción dende fai bastantes anos que temos este tipo de convenios. Concretamente, eu teño aquí dende o ano 2013. Outras materias. Convocamos unha axuda extraordinaria para as entidades de inclusión social de 1,5 millón de euros adicionais aos que xa viñan percibindo para paliar os gastos adicionais que tuveron durante a pandemia. Estamos a referir de gastos de reforzo de persoal que acometeron moitas entidades para sustituir a persoas vulnerables que non poderon traballar durante ese tempo ou persoas que tiveron unha baixa. Tamén a cobertura de necesidade de alimentos, de provisión de recursos básicos, adquisición de material de protección, outros gastos extraordinarios. Entendemos que isto era necesario para axudar os albergues sociais, as cociñas económicas, os comedores sociais, os centros de atención social continuada, os centros de día que prestan servicios de hixiene e lavandería, o coñecido como calor e café. En definitiva, todos aqueles que traballaron durante a pandemia teñen unha bufanda de 1,5 millón de euros adicionais para intentar financiar, se é posible, o 100% dos gastos extraordinarios nos que incurriron. 5 asuntos en materia de economía. O primeiro deles, 110 centros especiais de emprego de Galicia, os que axudamos con 17,2 millóns de euros para financiar o emprego de 3.200 traballadores con discapacidade. Se trata de apoiar, de ampliar e dar continuidade á adaptación de postos de traballo como o mantenimento do custo salarial dos seus traballadores e a contratación de unidades de apoio. Publicaremos as bases nos días posteriores. Vamos a dedicar 17 millóns de euros a isto. Aproximadamente o que vamos a financiar cada posto de traballo son 12.000 euros. Posto creado a xornada completa que pode chegar ata 30.000 euros por posto de traballo no caso de que se trate de colectivos mulleres, persoas con discapacidade, maiores de 45 anos, emigrantes retornados, etc. Tamén inclúe apoios para a adaptación de postos de traballo e a eliminación de barreiras arquitectónicas, así como financiar a contratación de personal de dirección e traballos necesarios para a obtención de certificados de calidade, estudios de viabilidade, organización e comercialización, asesoramento, auditorías, etc. Son 110 centros especiais con 3.200 traballadores, os que non podíamos en ningún caso deixar tirados, a pesares do COVID, e o tempo de suspensión dos contratos ou reducción de xornadas se terá en conta como tempo traballado. Estou me referindo a que moitos centros destes tiveron que solicitar un ERTE, pois o tempo que estiveron en ERTE non se computa a efectos destas subvencións e estas subvencións se darán unha vez que entren en actividade para ir reactivando os centros especiais de emprego e que non teñan ningún tipo de dificultade e que o diñeiro que tiñan previsto percibir o percibirán íntegramente nos meses seguintes aos ERTES.
Dos asuntos en materia de sanidade, 5 expedientes de contratación. Seguimos comprando, seguimos mercando, área sanitaria de Vigo, 50.142 probas de PCR, 2.592 probas serolóxicas, todo material que é necesario para isto, así como 2.724 equipos respiratorios, tabuladoras, máscaras para estes equipos, tamén servicio de transporte para os profesionais dos puntos de atención continuada e tamén facemos compras na área sanitaria de Pontevedra por 500.000 euros. Reforzo de limpeza, necesitamos moito máis gasto de limpeza nos hospitais polo COVID, compra de material sanitario, adquisición de material de laboratorio, 310.000 euros para a sanitaria de Ourense, Verín e o Barco e 78.000 euros para a área de Santiago Barbanza. No ámbito da sanidade tamén sacamos un novo proxecto de investigación COVID-19 por un valor de €500.000. Vamos a apoiar os proxectos de investigación xurdidos tras o coñecemento dos hospitais e dos servicios de centros de saúde durante a pandemia. E esa experiencia recollida vamos a intentar que sexa útil para os circuitos que consolidamos e para o ano, 2 anos que nos quedan de momento polo COVID. Esos obxectivos de traballos de poñer en valor os coñecementos adquiridos durante a pandemia para previr novos rebrotes, para contribuir a mellorar o diagnóstico e tratamento, para apoiar novos tratamentos ou terapias e para a detención de portadores de COVID e para persoas sintomáticas sospeitosas de infección. Vamos a recoller todo o que aprendimos nos 12.000 pacientes que tratamos e buscar, despois de que estes proxectos de investigación se pechen, pois buscar indicios para previr brotes, tamén cales foron as mellores prácticas nos tratamentos que os distintos servizos de hospitales practicaron os pacientes COVID e, por suposto, tamén como podemos seguir profundizando nos rastreadores, é dicir, na detención de portadores para persoas sintomáticas, que é realmente a gran dificultade desta pandemia. Persoas que non teñen síntomas e que, sin embargo, teñen o virus, que é o que máis nos preocupa, lóxicamente, ademais da propia responsabilidade da xente que ten síntomas e que ten que acudir aos centros sanitarios e, ademais da propia responsabilidade de que nos digan cales son os seus contactos estreitos e a responsabilidade dos contactos estreitos de que non o neguen. Porque, senón, evidentemente, entramos nunha deriva moi complicada e moi perigosa. É certo que a inmensa maioría da xente está colaborando, pero é certo que en algúns casos temos algunhas dificultades entre a versión da persona portadora, cando identifica os contactos estreitos, e as persoas aos que vamos a practicar unha PCR por ser contacto estreito que o nega. E aí se produce unha tensión e, sobre todo, unha perda de tempo e un risco de saúde pública non menor. Como decía, os asuntos económicos, os 5, un xa o comentei, e os 4 últimos que pechan o Consello da Xunta serían os seguintes. Remitimos ao Consello Consultivo un texto de decreto para que nos autorice a censar o solo empresarial global da Comunidade Autónoma. Por suposto, o da Administración Pública da Comunidade Autónoma é público notorio, pero tamén temos que censar o censo empresarial de calquer tipo de iniciativa pública ou privada que exista en Galicia. Se non coñecemos o número de parcelas, as condicións das mesmas, a ubicación, os parámetros de cada unha delas, en todas e cada unha das iniciativas públicas e privadas de solo industrial na Comunidade Autónoma, non podemos facer unha planificación axeitada e unha planificación correcta. E o que vamos a facer é un censo de inscripción obrigatoria. E cando dicimos obrigatoria, é obrigatoria. É dicir, hai que inscribir toda o solo disponible na Comunidade Autónoma, sexa cal sexa o seu titular. Inscripción obrigatoria, por suposto gratuita, e esa información se vai a poñer a disposición na páxina web do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Nos dá exactamente igual de quen sexa a iniciativa, pero o que non pode ocurrir é que se este construindo solo empresarial en Galicia e que non se saiba cales son os datos e as parcelas disponibles. Por tanto, este decreto, que é un decreto que exixe unha obriga para os titulares de solo empresarial, se sexan públicos ou privados, o vamos a remitir ao Consello Consultivo para a súa supervisión xurídica.
Neste momento, de acordo cos datos que temos 1.223.000 metros cuadrados sin valeiros. Non temos a información, sorprendentemente, do suelo empresarial atlántico, onde non nos dá información do número de parcelas que teñen, o cual nos sorprende. En unha empresa pública non temos esa información. Por tanto, vamos a ter que censar obrigatoriamente este tipo de consideracións porque non entendemos esta falta de transparencia. O programa de emprego mozo é outro dos propostas que traemos ao Consello. Se trata de obradoiros de emprego da mocidade con 300 empregos de menores de 30 anos por un importe de 7 millóns de euros. Se valorará de forma máis intensa os concellos que resulten agrupados, que presenten as súas solicitudes de forma agrupada, que resulten de fusións de concellos ou concellos emprendedores. Todos eles terán prioridade ao efecto de ter un obradoiro de emprego xuvenil. E, ademais, os que teñan relación con TIC e economía digital, co tecido empresarial do territorio e con posibilidades de inserción laboral. Por tanto, faremos unha selección de acordo con estes criterios públicos e vamos a financiar contratos de 12 meses, antes eran de 6, agora serán dun ano, e a Xunta apoiará o 100% do salario mínimo interprofesional e a parte proporcional das pagas extraordinarias. Neste momento, estamos nunha situación, desde o punto de vista dos programas de formación de emprego, moi preocupante. Temos licitados e pendentes de adxudicar os obradoiros duais de emprego, os programas integrados de emprego, as unidades formativas en empresas para desempregados e para ocupados. E non as podemos resolver porque o Goberno Central nos retirou 100 millóns de euros de políticas de formación activa. Estamos solicitando nas conferencias sectoriais que se repoña o diñeiro ás comunidades autónomas. Foi retirado durante a pandemia, non entendemos, en ningún caso, nin compartimos, que o Goberno de España nos retire durante unha pandemia sanitaria co impacto que ten neste momento xa no ámbito da formación 100 millóns de euros. Por tanto, pedimos disculpas a todas aquelas persoas que están, ou aqueles proxectos que están seleccionados e adxudicados pendentes de financiamento, tanto os obradoiros duais de emprego como os programas integrados e as unidades formativas nas empresas. Hai miles de persoas esperando polos 100 millóns de euros que, dende logo, nin Galicia nin ningunha comunidade autónoma, polo menos na conferencia de presidentes así o percibín, de calquera signo político, vamos a aceptar a retención de ese diñeiro que é das comunidades autónomas. Penúltimo asunto. Luz verde a un fondo, novo fondo de 17,15 millóns de euros para impulsar a competitividade empresarial de autónomos e PEMES no ámbito enerxético. Con isto vamos a mobilizar 41 millóns e vamos a forrar 9 millóns en facturas enerxéticas, o que equivale ao consumo de 38.000 fogares en Galicia. Hai 3 liñas, unha de 2,6 millóns de euros para proxectos de aforro enerxético e fomento do uso das enerxías renovables. Estamos falando de que un autónomo, unha pequena empresa, poida cambiar o seu sistema enerxético por biomasa, xeotermia, aerotermia, solar térmica. Depois temos 4,5 millóns de euros para proxectos fotovoltaicos para autoconsumo e 10 millóns de euros para aforro e eficiencia na industria e nos servizos. Con estas medidas, pois vamos a intentar rebaixar os custes enerxéticos de multitude de autónomos e de pequenas e medianas empresas en Galicia. Tamén xerar un investimento de 40 millóns de euros que, como digo, destinamos con fondos públicos directamente algo máis de 17 millóns de euros. Na páxina industrial, ofrecemos ao Goberno Central a nosa colaboración para elaborar o Plan Nacional de Recuperación da Industria Hiperelectrointensiva e da Industria Electrointensiva con fondos europeos que lle pertenzan á comunidade autónoma. Será un plan para a industria electrointensiva o que debemos dar o visto e prace con medidas que lle corresponden á comunidade autónoma e con outras que exceden das nosas competencias. O que pretendemos é activar unha serie de medidas de acompañamento que permitan defender a actividade e manter os 5.000 postos de traballo
que están neste momento en risco na comunidade autónoma e, dunha forma moi especial, os máis de 1000 postos de traballo directos de Alcoa. Este plan recolle unha serie de decisións. A primeira, consideramos a industria hiperelectrointensiva como un sector esencial e estratégico da economía. Segundo, todos os proxectos industriais de ampliación, de modernización, de transformación se considerarán proxectos industriais estratégicos tras a aprobación por parte do Consello da Xunta. E, por tanto, como saben, un dos seus efectos é que non esperarán turno a efectos da súa valoración e tramitación. Adicionalmente, todos os investimentos en este tipo de industrias terán un tratamento prioritario na Axenda 4.0 de proxectos vinculados a esta industria, como a reducción do prazo de tramitación dos contratos bilaterais propostos polo Goberno Central. É dicir, agora dice o Goberno Central que dentro de 2 anos poderemos ter acordos bilaterais entre a industria e o sector eléctrico. E a tal efecto propón unha serie de medidas como implementar parques fotovoltaicos, parques eólicos. Pois ben, con esta declaración, ese parque eólico será prioritario a calquera outro parque que se queira implementar ou investir en Galicia. Si ven un promotor dicindo que quere facer un parque eólico, de acordo co diseño que o Goberno anticipa que vai a decidir para suministrar a Alcoa, esa tramitación romperá todos os prazos, será prioritaria e será absolutamente de execución inmediata na comunidade autónoma. Isto son as nosas competencias. No ámbito de competencial do Estado. No ámbito competencial do Estado, nós lle propoñemos que o Plan Nacional de Recuperación que vamos a presentar na Unión Europea teña un apartado específico para as industrias hiperelectrointensivas e que podan ser receptoras de ata 750.000 millóns de euros que a Unión Europea pon dentro de ese plan de recuperación. Pois ben, propoñemos o deseño dun mecanismo de poxa específica para os contratos bilaterais das electrointensivas e tamén préstamos participativos con fondos da comunidade autónoma para apoiar os plans industriais das empresas hiperelectrointensivas que queiran invertir na súa maquinaria ou nos seus procesos productivos. É esencial que o Goberno Central active as medidas necesarias para garantir, sin dúbida, o prezo eléctrico. Por tanto, se non activamos medidas para o prezo eléctrico, todo o demais se caerá polo camiño. Poderemos ter ideas razonables que tardaron 2 anos en presentarse, pero se non temos un prezo eléctrico de forma inmediata, evidentemente, Alcoa o ten moi fácil para marcharse. E o vamos a poñer difícil. E, por tanto, os seres teñen que ser dialogados, e o lóxico é que se retire o expediente de regulación de emprego. Para iso necesitamos desautorizar ese expediente de regulación de emprego, e a desautorización pasa pola convocatoria inmediata da subasta de interrumpibilidade. Subasta de interrumpibilidade, hoxe é día 2 de xullo, tiña que estar en vigor, porque é semestral e aínda non se licitou. En esa subasta de interrumpibilidade, necesario, imprescindible pasar dos 6 millóns de euros que dedicaron a subasta anterior por CO2 a 275 millóns de euros, que é o que permite a Unión Europea. España ingresou 1.200 millóns de euros por emisións de CO2. A Unión Europea permite de ese ingreso adicar 275 millóns de euros por concepto de CO2 a subasta de interrumpibilidade. Necesitamos esa subasta de forma inmediata e necesitamos pasar de 6 millóns da subasta anterior a 275 polo concepto exclusivo de CO2. E necesitamos, por suposto, a aprobación do tan cacareado Estatuto Electrointensivo, que desde fai 2 anos estaba aprobado, pero aínda non coñecemos nin o borrador. En resumen, seguimos apostando pola industria electrointensiva e plantexamos que se convoque xa, pero xa é mañá, a Mesa Industrial de Alcoa de San Cibrao, para poñer en común
as propostas das administracións públicas e para dar unha data de convocatoria inmediata da subasta de interrumpibilidade. Volvo a reiterar, non enganemos a xente, nin os seus traballadores, nin as familias. O Goberno non saca a subasta de interrumpibilidade. E resulta que eso que é clave para ter un prezo eléctrico competitivo está pasando casi desapercibido. Para o Goberno da Xunta non. E nós vamos a seguir ao lado das familias con independencia de outras consideracións. E, por último, activamos outro programa de financiamento. Recordarán que puxemos 250 millóns de euros fai un par de meses. Esos 250 millóns de euros están agotados. Volvemos a sacar 60 millóns de euros máis que mobilizarán 180 millóns de euros en 3 programas. Un programa de 20 millóns de euros que permite apoiar a transformación das PEMES, especialmente naqueles sectores que precisen reinventarse a consecuencia do COVID. É un plan específico de transformación empresarial en base a cal se establecerán as condicións de participación de SES Galicia en cada empresa. No caso de que vexamos que é necesario facer un préstamo participativo, do mesmo xeito que acabamos de ofrecer a Alcoa xa fai unhas semanas, pois queremos tamén ofrecer préstamos participativos a empresas que estén nunha situación límite como consecuencia do impacto na súa facturación da pandemia do COVID. Para iso destinamos 20 millóns de euros e mobilizaremos 60. O segundo é a Xunta, a través de SES Galicia tamén, colaborar con xestoras privadas de capital risco para acompañar as empresas a hora de transformar a economía galega impulsando ecosistemas de startups. Por tanto, podemos participar tamén en startups, en ideas que despois concluyen, no caso de que teñan éxito, co nacemento dunha pequena empresa e, posteriormente, unha empresa de maiores dimensións. Vamos a destinar 10 millóns de euros para este fondo e mobilizar un total de 30 millóns de euros. A terceira medida é a creación dun fondo público-privado para proxectos tractores e estratégicos donde a Xunta participa con 30 millóns de euros. Pensamos, despois de falar co Banco Europeo do Consello de Europa, mobilizar uns 100 millóns de euros. Se trata tamén de participar a través deste fondo público-privado en distintas iniciativas novas no ámbito económico do COVID. Estos 3 diseños son diseños que se conteñen nas propostas do Comité de Expertos e que forman parte do Plan de Reactivación Económica de Galicia. Por tanto, se trata de recuperar a economía da comunidade, facilitar a transformación do tecido empresarial galego, xerar emprego en sectores golpeados pola COVID e fortalecer os servizos públicos que reciben os cidadáns. Isto é un novo fondo de 60 millóns, unha mobilización de 180, onde SES Galicia vai a ter un protagonismo evidente. Poderemos participar en empresas, participaremos en fondos que, a súa vez, participen en startups e participaremos nun fondo público-privado de máis de 100 millóns de euros, 30 millóns de fondos públicos, para constituir empresas en Galicia que teñan proxectos tractores dentro do Plan de Dinamización Económica e reactivación da comunidade autónoma. Isto, como digo, eran ideas que están contidas no informe da recuperación da economía que plantexaron os expertos fai unhas semanas e que seguimos desenvolvendo conforme os compromisos que asumimos bilateralmente. Mais nada, isto é todo relativo ao Consello da Xunta. Sí, bos días. Falando de Alcoa, os sindicatos, os traballadores estiveron aquí onte protestando, piden directamente a intervención da Xunta e aseguran que a fábrica non lle vale xa nin que lle regalen o prezo da electricidade. De feito, din que na negociación en ningún momento a empresa está insistindo nese punto. É dicir, a propia empresa dixo que se hai recortes en Alcoa é porque o sector do aluminio a nivel mundial está moi mal.
Entón, a miña pregunta é, cree que poñendo un prezo eléctrico se vai a solventar, xa que a propia empresa non está facendo deso un punto fundamental da negociación, e se vostede está a favor da intervención, como lle piden os traballadores, da factoría? Gracias. Bueno, hai moitos meses que levamos falando do prezo eléctrico en Alcoa e o Goberno de España, desde fai 1 ano e medio, dixo que todo estaba solucionado. Non porque o diga eu, senón porque hai hemeroteca suficientemente clara e explícita. Desde fai meses o Goberno de España dixo que estaba solucionado Alcoa a Coruña. Como saben, neste momento os traballadores están na rúa. E que o Estatuto Electrointensivo estaba a piques de ser aprobado. Nada sabemos desto. Por tanto, primeiro, o Goberno estuvo buscando excusas, agora está buscando culpables, en lugar de buscar solucións. Os traballadores merecen un respeto. Non sei cantas veces me reunín con ese comité de empresa, os coñecen moi ben e eles me coñecen a min. E os traballadores do comité de empresa saben perfectamente que o principio para resolver o problema é un prezo eléctrico. Sin prezo eléctrico, Alcoa non ten ningunha solución. Falar agora de que dentro de 2 anos vamos a establecer unhos contratos bilaterais para que o prezo da enerxía se module entre 30 e 35 euros megavatio, eso é o que levamos pedindo fai 2 anos. E dicir que isto vai a ter unha solución dentro de outros 2, pois é unha promesa electoral e é un chantaxe inaceptable. E nós, como Goberno de Galicia, non vamos a aceptar chantaxes inaceptables. Se hai unha solución, que a poñen en marcha xa. E a subasta de interrumpibilidade tiña que convocarse no mes de maio. E estamos no mes de xullo. Tiña que estar en vigor o novo prezo eléctrico e nin sequera se convocou a subasta. Por tanto, nós temos moi clara cal é a nosa proposta. A primeira proposta é retirar o ERE por parte da empresa. Simultaneamente, coa retirada do ERE, no mesmo acto, convocar a subasta de interrumpibilidade, poñendo como mínimo 275 millóns de euros de CO2 máis o diñeiro necesario no ámbito da electricidade. E, por tanto, volver a bloques de 90 megavatios, que eran os que tiña Alcoa con gobernos anteriores. Uns 150 millóns de euros cada ano. É o que recibía Alcoa nas subastas de interrumpibilidade. E se o prezo eléctrico se dá, e os módulos de 90 megavatios se dan, e estamos falando dos importes similares a outros anos, eu lle podo asegurar que se Alcoa se quere marchar, que se marche. Pero que estou convencido que vamos a topar un comprador. Por tanto, agora empezar con este tipo de consideracións é unha tomadura de pelo aos traballadores, ás familias, á comarca, a Galicia inteira. Sei perfectamente que o comité de empresa, porque o falamos durante horas, horas e horas, sin prezo eléctrico sabe que non ten viabilidade esa compañía. Pero engado máis, se o Goberno de España quere nacionalizar Alcoa, que o faga mañá. Que o faga mañá. Si pode ser mañá e non pasado. Se o Goberno central quere nacionalizar Alcoa antes de pechar Alcoa, que a nacionalice. Si estou de acordo. Se o que pretende é salvar Alcoa, eu teño unhas propostas bastante máis razonables que calquera outra, porque é a única solución para Alcoa. Pero se non quere dar un prezo estable e quere nacionalizala, que a nacionalice mañá, non pasado, mañá. Que deixe de tomar o pelo e intentar buscar fisuras e intentar decirlle ao goberno da comunidade autónoma que é responsable da situación de Alcoa. Pero iso é unha broma, supoño. Nós tamén somos responsables da situación de Alcoa en Avilés. O Principado de Asturias é responsable da situación de Alcoa en Avilés. E é responsable tamén da situación do aceiro en Asturias. E o presidente de Cantabria é responsable tamén das súas empresas hiperelectrointensivas. Supoño que isto será unha broma de mal gusto. Porque do mesmo xeito que estuvemos durante 11 anos negociando co Goberno Central subastas de interrumpibilidade, financiamento a través dunha liña directa de CO2 no presuposto do Estado e o conseguimos durante 11 anos, está claro que este Goberno o que está buscando é unha excusa para chegar ao 12 de xullo
é pechar Alcoa, que é o obxectivo. Non ten ningún interese nas empresas hiperelectrointensivas. E prova disto é que engañou de forma continuada e constante aos traballadores e a min tamén, porque me sinto enganado. Enganado coas reunións que tiven coa ministra de Industria, coa ministra de Transición Ecolóxica e coas propias declaracións do presidente do Goberno na Coruña, dicindo que había unha solución para os traballadores de Alcoa na Coruña, para os traballadores de Alcoa en San Cibrao, e que o Estatuto Hiperelectrointensivo tiña un prezo competitivo para seguir producindo aluminio na comunidade autónoma. Que deixen de engañar a xente. Se ora a cuestión é que queren nacionalizar a compañía, que a nacionalicen. Se a queren nacionalizar durante un tempo, que a fagan durante un tempo. O que non podemos aceptar de ningún xeito é, no mes de xullo, día 2, a interrumpibilidade que tiña que estar en vigor dende o 30 de xuño nin siquiera está convocada. E que a proposta é que dentro de 2 anos vamos a conseguir un sistema para abaratar o prezo da enerxía sin presentar nin siquiera o estatuto do prezo da enerxía ao estatuto electrointensivo é unha broma de mal gusto. E se os traballadores ahora lle dicen que están dispostos a nacionalizar, a que esperan? A pregunta é a que esperan para nacionalizala? A ver se teñen capacidade de intervir a compañía e nacionalizala, que o fagan inmediatamente. Sí, en relación con este mesmo asunto, está instando o Goberno a que se quere nacionalizar Alcoa o faga de inmediato, pero dá a entender que vostede considera que non significaría unha solución, digamos, para a viabilidade da compañía. Non sei se isto é así. E despois, en relación ao brote da Mariña, apareceu xa un caso en Asturias dunha rapaza que traballa na Mariña. Non sei se falou vostede con Asturias para tomar algunha medida e se nos pode concretar algunha medida máis que se este tomando en Galicia por este brote. Gracias. Vamos, a relación con Alcoa, se unha empresa se nacionaliza, posteriormente se volve outra vez ao mercado ordinario. Non vexo eu a ningún, non existe, por lo menos non coñezo, ningún goberno da Unión Europea que teña unha fábrica de aluminio. Tampouco coñezo ningún goberno da Unión Europea que teña un INI como existía en épocas pretéritas. O lóxico é que se un goberno quere manter unha industria porque considera que é esencial para o país e esta o é, e non está de acordo co titular desa compañía, que a nacionalice e que posteriormente busque un comprador. Para buscar un comprador e atopalo necesita un precio de enerxía no que o comprador poda facer competitiva a fábrica. Por tanto, o primeiro é modificar o prezo da enerxía. E con esa modificación de prezo da enerxía, invitarlle a Alcoa a opción 1, retirar o ERE, opción 2, deixar paso a outra compañía. Pero no caso de que o Goberno non acepte esta fórmula, pois que a nacionalice, e dentro de 2 anos, se o prezo da enerxía dice que o ten solucionado, pois que a saque posteriormente ao mercado. Na miña opinión, a primeira proposta deu resultado durante décadas. Precio de enerxía competitivo, Alcoa é competitiva. No caso de que o Goberno neste momento non quera poñer un precio de enerxía competitiva, que a nacionalice, que atope a fórmula do prezo competitivo e posteriormente buscamos comprador. A mí non me preocupa a viabilidade de Alcoa cun prezo de enerxía competitivo, porque me consta que hai distintas opcións e distintos contactos, de momento informais, porque ninguén quere sentarse con ese prezo de enerxía para falar de Alcoa, pero me consta que hai contactos e conversacións informais de que no momento en que o prezo de enerxía volva aos 30-35 euros, automáticamente hai compañías e capital para valorar a quedarse con esa compañía. Pero, mentras o prezo da enerxía non é competitivo, nadie se vai a acercar, por suposto. O contrario, todo o mundo se vai a lonxear desa posibilidade. Sobre o brote da Mariña. Vamos a ver, nós estamos traballando coa máxima celeridade, digo que onte fixemos 3.000 PCRs en Galicia. E estamos traballando absolutamente para controlar ese brote. O primeiro que teño que decir é dimensionar axeitadamente o brote.
Estamos falando de dos 47 persoas, todas son asintomáticas. Perdón, a maioría son asintomáticas, non podo dicir todas, ou presentan síntomas de carácter leve. Digo que todas, salvo dúas que están ingresadas, son persoas que ten o virus, pero como moitas outras que tuveron virus e que o pasaron con sintomatoloxía leve. Hai unha persona ingresada no Hospital da Mariña, de momento a evolución é favorable, e despois hai unha muller que tamén está ingresada non polo COVID, senón por unha patoloxía que ademais ten COVID, que son cousas distintas, pero ten COVID. Pero o motivo do ingreso non é polo virus, senón que hai unha patoloxía de base que a levou a ingresar e, ademais, na PCR acredita positivo. Nós acabamos de facer 1.068 PCRs en todas as residencias de maiores a Mariña, todas limpas. Por tanto, o brote está localizado. E está localizado maioritariamente en bares, en 2-3 bares, da zona do Porto, exactamente. Sabemos de onde veu o brote, en consecuencia, o que pedimos, e o fixen ao principio do Consello, é prudencia no ámbito do ocio, e moi especialmente dende onte que abrimos o ocio nocturno, discotecas, e que entran moitísimas persoas, turistas, dos quales hai moita xente nova, en lugares de costa, e a Mariña o é. E, por tanto, o que temos non é un problema xeneralizado na Mariña, o que temos é que localizamos 2 ou 3 bares, que, por certo, pechamos, donde os camareiros, casi todos, estaban infectados, e, por lo tanto, tiñamos que cortar ese brote cos clientes que entraban e saían do bar. Temos, por tanto, un brote no Distrito Sanitario da Mariña que está, insisto, de momento, localizado en bares. O que estamos facendo a través dos rastreadores todos os contactos que podemos. E para eso necesitamos que nos digan contactos estreitos para poder sometelos a PCRs. Levamos 500 PCRs, resultado positivo 47, unha persona ingresada polo COVID e outra persona que ten unha patoloxía de base e, ademais, ten COVID. Este é o resultado a data de hoxe. Non sabía a data o informe que vostede me dice de Asturias. Pois, de momento, non tive ningún contacto co presidente do Principado, tampouco me chamou o presidente do Principado, probablemente as consellerías de sanidade de ambos os sitios estarán falando, pero isto, como digo, vai a ser moi común, porque en España os movimentos lóxicamente están permitidos sin ningún tipo de límite, non? Pois esta é a situación que temos. Insisto, os bares, as cafeterías, os lugares de ocio, hai que extremar as precaucións, sin ninguna dúbida. E, ademais, na Mariña, maioritariamente xente moza. Por tanto, a petición explícita á mocidade é unha petición da responsabilidade. Eles teñen sintomatoloxías leves ou están asintomáticos, pero son vectores de risco transmisores de virus. Moi ben. Pois... perdón. Sí, hola, precisamente preguntando, ¿no?, también por ese brote del que estabas hablando, ese llamamiento que haces a los jóvenes, ¿te preocupa que pueda seguir aumentando ahora? Porque hemos conocido 12 casos, ¿no?, de un día para otro, ayer en ese brote de Mariña, de 35 a 47, puede seguir aumentando en los próximos días. Y también saber un poquito, antes has hablado de esas dificultades, ¿no?, que están encontrando a veces los rastreadores a la hora de que les cuenten la verdad. Si podías detallar un poquito más ese proceso. 500 PCRs localizadas nun punto concreto, lóxicamente nos dá unha intensidade de búsqueda moi importante, non? E o que ocorre é que, unha vez que temos contacto coas persoas que dan positivo, pois volvemos a ampliar o círculo os contactos de cada un dos positivos, e estes positivos eran contactos estreitos das persoas que inicialmente
contraer unha enfermedad. Por tanto, ese círculo é un círculo que se está, digamos, circunvalando desde o punto de vista sanitario e esperemos que se vaya agotando, pero non o podemos concretar con exactitude. Efectivamente, nos pasa, en algún caso, que cando falamos con unha persona que despois de unha PCR dá positivo, o protocolo claramente indica que debemos preguntarlle que persoas de contacto estreito mantivo nos últimos días, e nos dá unha serie de persoas, cando acudimos a facer a PCR, algunha desas persoas nega ese contacto. E automáticamente nos produce unha distorsión evidente e unha tensión, porque non decilo. E eu quero recordarlle a todo o mundo que esta enfermedade é de declaración obligatoria. E, por tanto, se alguna persona ten ese virus, ten a obriga de declaralo. Igual que cando unha persona ten unha tuberculose. É de declaración obligatoria porque ten un altísimo porcentaxe de contagio. E, por conseguinte, ninguén pode ocultar ou ben o virus ou ben que foi persona de contacto con outra que sí ten o virus e que está dando o seu nome e apelidos. En este caso, despois de persuadir a esas persoas, intentamos facerlle a PCR, pero non teño autorización para dar máis información ao respecto porque entramos xa en cuestións de privacidade que eu non podo trasladar nunha rolda de prensa, pero sí que quero chamar a atención sobre algunhas dificultades que estamos tendo para que persoas asuman que tiveron algún contacto estreito con outras que lamentablemente teñen unha PCR positiva. Con carácter xeral, insisto, isto non ocurre, a xente acepta facerse a proba, sin máis, pero, en algún caso, si tivemos algún problema, según me refire o Servicio Galego de Saúde. Moi ben, pois moi bons días e ata a próxima. Antes era de Consello, entendín. Pregunta Alcoa, entendín que era de Consello, por eso non lle fixen... Pero... Desculpa. É que teño que gravar un programa en televisión española, pero... Nada, son 5... Sí. Mira, era en alusión porque a plataforma de centros de día de Galicia acaba de anunciar que tuvo xe mesmo un encontro coa consellera ou a consellera de Política Territorial, perdón, de Política Social, anunciolles que a partir do día 15 de xullo poden abrir, posto que algúns deles cumplen requisitos de seguridade, protocolos de seguridade e de medidas adicionais de seguridade para as persoas. Quería saber, porque eles comentan que son bastantes eses centros de día que cumplen estes protocolos, é dicir, que cambiou, porque vostede fai nada, un día no debate, onte nunha entrevista dicía que en principio non se iban a abrir os centros de día, a non ser que houbera, se protexera sobre todo a saúde dos residentes, non? Entón, quería preguntar se ten coñecemento do número de centros de día que van a abrir, da totalidade dos que existen en Galicia, e se houve algún cambio de criterio por parte da Xunta. E unha cuestión moi rápida, simplemente esta semana os familiares da muller embarazada que morreu a principios da pandemia volvíanse a dirixir a vostede para pedirlle axuda, posto que levaban casi 3 meses pedindo informe clínico non lle chegaba. O Sergas recoñeceu que se o ten desde hai 2 semanas, quería preguntar como valora que haxe un retraso de casi 2 meses e medio en ter un informe clínico. Gracias. Ben, en relación coa primeira cuestión, o que cambiou é que os distintos centros finalizaron a formación e o protocolo asistencial, que eran os dos requisitos. Por tanto, non cambiou nada. O que estuvemos facendo foi formar o personal dos centros de día e despois, unha vez que superaron a fase de formación, lle pedimos que trasladasen o plan sanitario específico para cada centro, foi avaliado pola Consellería de Sanidade e hoxe hubo unha reunión pola mañá, valoramos distintas posibilidades. Por lo que a mí me dicen, parece ser que a mayoritaria é que os centros de día podan abrir prácticamente todos simultaneamente para non facer discriminacións entre os que xa tiñan finalizado a formación e outros que a están finalizando nos próximos días, para non facer discriminación entre eles e para non facer discriminación tamén entre os maiores. Porque é moi difícil dar formación a máis de 100 centros de día de forma simultánea,
Os recursos que puxemos, os puxemos a disposición de todos os centros, todos se someteron a cursos de formación, algúns empezaron antes, outros empezaron despois, e nos parecía, polo menos esa información que teño, insisto, buscar unha data comúnmente admitida para poder abrir os centros de día con carácter xeral, non producir discriminacións entre eles e non producir tampouco discriminación entre os maiores. E parece ser que se atopou unha data de consenso a partir do 15 de xullo. Entendemos que a inmensa maioría dos centros, non podo asegurar que sexa o 100%, porque non sei se o 100% van a ter o curso de formación e o protocolo autorizado pola Consellería, pero a inmensa maioría dos centros entendemos que en ese momento estarán en condicións de poder abrir. Por tanto, insisto, nos non nos vamos a precipitar nesto, entendemos que os maiores é a población vulnerable por excelencia. A media idade das persoas fallecidas en Galicia dos 619 é 81 anos. Levar unha persona de 80 anos a un centro de día que convive coa familia, que hai que meterlo nun transporte especial, hai que leválo ao centro de día, vai a convivir cos traballadores. Os traballadores van a aproximarse a manipular, no caso de rehabilitación ou outras prestacións, a ese maior. Posteriormente, hai que volver a meterlo no transporte, vai a volver a súa casa, vai a ter contactos coa súa familia e con amigos, porque son persoas autónomas e válidas, e ese trasiego, evidentemente, ten un risco. E non estamos falando de un risco menor, é un risco maior, os maiores. Queríamos, en primer lugar, protexer os propios traballadores, dando formación, facer un circuito en cada un dos centros de día, porque vai a cambiar a vida aos centros de día. Probablemente non abran co 100% das plazas, polo que nos dicen, senón que irán ampliando e ir ensayando o 50 ou 60% do aforo, ver como funciona. Por tanto, estamos traballando con población de máximo risco, de maior vulnerabilidade. Espero que ese 15 de xullo, que é unha data de compromiso, podamos abrir a inmensa maioría dos centros de día, insisto. Vamos a ver, non recordo con exactitude as datas, pero cando preguntei polo asunto que vostede me refire, creo recordar que dende finais de xuño, non sei se era o día 25 ou 26 de xuño, os informes clínicos están a disposición da familia. Primeiro os pediron, están a disposición da familia nos centros sanitarios. Creo que houve dúas peticións de distintos familiares, por dúas vías distintas. Polo que eu sei, dende a finales do mes de xuño, pode facer unha semana, están a disposición o informe que pediu os dous familiares que se puxeron en contacto co centro. É o que eu podo dicir e a información que me pasou o Servicio Galego de Saúde ao respecto. Eu queria pedir unha valoración dos datos do paro de xuño que coñecíamos esta mañá. Bueno, pois hoxe, efectivamente, temos algo que celebrar. Somos a comunidade autónoma que máis emprego... a comunidade autónoma onde máis baixou o paro de toda España, 6.428 parado menos. Ese é un dato o mellor do país. España produciu paro no mes de xuño, o cual é algo extraordinario. Sin embargo, en Galicia baixou o paro en 6.428 personas e o segundo bo dato é que as afiliacións á Seguridade Social se incrementaron en 10.000 novas afiliacións á Seguridade Social, exactamente 10.268. España sube o paro en 5.000 personas e Galicia baixou o paro en máis de 6.000. E o número de afiliados á Seguridade Social son máis de 10.000 novos afiliados á Seguridade Social. Eso significa que seguimos sendo das comunidades autónomas de toda España cos mellores datos de paro. E se non estuvera o COVID polo medio, pois neste momento estaríamos pechando a legislatura cunhos 45.000 parados menos que cando a empezamos no ano 2016. Creo que é un dato esperanzador. As políticas que plantexamos no Plan de Reactivación Económica no ámbito do paro están dando resultado e eu espero que, sabendo perfectamente, sendo consciente de que temos un enorme risco unha vez que finalicen os ERTES, de que se volva a incrementar o paro, eu espero que durante este mes de verán
podamos ter uns datos de paro que nos den lugar á esperanza. Este, dende logo, é un dato de paro que nos dá lugar á esperanza, pero sin enganar a ninguén. O paro en España vai a subir e o feito de ter un mes excepcional como este na comunidade autónoma nos ten que abrir períodos de esperanza, pero tamén ser realistas de que estamos en momentos moi complexos para o mercado laboral como consecuencia da crise económica. Ben, pois agora sí que os agradezo e me vou á televisión española.